hai xente que pregunta que se facendo isto de editar un vídeo e meterlle preguntas que se estou infringindo algún tipo de copyright. Bueno, aquí vos deixo os tipos de licenza que hai desde a copyright, que é a máis restrictiva, ata a dominio público, que é cando non hai ningún tipo de restricción. Todo o mundo podría usalo, incluso sin citar a autores. Cando nós temos un vídeo en Edpuzzle, porque acaba de collelo en YouTube, da igual o tipo de licencia que teña, sexa dominio público ou con copyright. O que fai Edpuzzle é ir ao servidor de YouTube, non descargar ni modificar o vídeo original, non para nada, senón que o que fai é dar as ordes desde a súa página de que o vídeo pois se pare, reinicie, que salte preguntas, pero desde a súa propia página, non que faga nada sobre o vídeo original. Por tanto, estade tranquilos que isto é todo totalmente correcto e non infringimos ningún tipo de norma.